O percebe toma protagonismo en Aguiño a pouco máis de 2 semanas para a súa saltación. Está registrado unha media de 40 euros o quilo e está a ser de calidade. No verán non falta o percebe de Aguiño. Os profesionais xa están a recoletar a especie nas rochas abertas para a ocasión, aínda que apenas levan 6 días de traballo. O patrón maior aguiñense afirma que están a ir ao mar 2 días ao mar dende finais do mes de xuño. Un poquinho mirando como está o recurso e ao mesmo tempo pois tamén barajando os precios que hai e mantendo un pouquiño pensando xa na festa do percebe que temos o próximo día 2 de agosto, entonces temos que xuntar como sempre pois ao pé dunha tonelada de percebe, entonces claro, pois estamos sendo un pouco máis cautos. Polo momento, o recurso extraído das rochas está a ser de calidade. Ten un tamaño medio, pero en primeira venda está a ter un prezo lixeiramente inferior ao rexistrado noutros anos. Sempre pedimos un pouco máis, non? Realmente, pois, estes 5, todo máis 6 días que levamos traballados, pois, realmente o percebe, pois, non tuvo un percebe do que esperábamos realmente, pero porque era boa calidade, cos bons mares, pero, bueno, tamén temos que ser sinceros e ver que outras cofradías e algunhas bastantes teñen aberto, polo que é a temporada ahora así de verán, entonces pois non podemos tampouco pensar en que os precios sean como en Navidades, nin tampouco como en agosto, que esperamos que en agosto pois que ao finales deste mes de xullo pois que aumenten os precios. Nas últimas xornadas de traballo, o prezo en primeira venta ronda os 40 euros de media. O precio tampouco nos queixamos, sempre pedimos un pouco máis porque as datas que son, pois queremos creemos que debíamos de aspirar a máis, pero bueno, pódeselle sacar unha media de 40 euros, 40 e pico de euros tranquilamente todos estes días que se foi, tamén por eso vamos 2 días, é un dos motivos, non? Para aguantar un poquinho a demanda de precio, pode chegar a 120, 130 euros o precio máis caro do percebe, agora aquí subastado, e despois pois ter un mínimo de 20, 20 e pico de euros, unha media de 40, 50 euros. Os profesionais teñen a vista posta na festa do percebe e o balance que se fai do recurso que se está a extraer polo momento é positivo. O percebe que estamos extraendo é un percebe bastante mediano, ten percebe bo, estamos bastante satisfeitos. O que pasa que, claro, tamén estamos botando unha ollada de que é o interesante tamén de que ven bastante cría, ven bastante percebe tamén pegado máis ao lado do percebe millor, e entonces pois nós queremos que non é que esta sea unha campaña regular boa, senón que esperamos de que para a campaña que ven pois é millor, e iso mirando cara ao futuro é o que máis nos interesa realmente. Estás a vender na lonxa guiñense entre 400 e 500 kilos de percebe, xa que en función do día van máis ou menos profesionais a esta especie, que por agora son preto de 100. Hai días que van ao mellor 100 e pouco, outros días van ao 90 ou 80, dependendo un pouquiño das outras alternancias, e claro, non é unha media de cerca de 100 percebeiros. Polo momento estánse a vender na lonxa guiñense entre 400 e 500 kilos de percebe, xa que en función do día van máis ou menos profesionais a esta especie. Por agora están a recoletar o recurso preto de 100.